motivo desta interpelación é a denuncia presentada por estes traballadores á Cámara de Comercio de Pontevedra sobre o incumplimento da normativa cameral denunciado ante a propia Xunta e ante as autoridades judiciais por a concesión de subvencións e axudas de forma irregular que provenen da propia Xunta e do Fondo Social Europeo, así como o incumplimento en materia de contratación na organización de eventos feriais. A Dirección Xeral da Consellería de Industria, no segundo trimestre de 2011, creou unha comisión para o estudio do futuro das Cámaras de Comercio de Galicia. Desta comisión, formada por 8 membros, resultaron imputados polos Tribunais de Justicia 4 dos 8, 2 representantes da Consellería e 2 representantes dos secretarios e directores. Evidentemente, non se realizou ningún estudio. A Asociación de Empregados das Cámaras Galegas reuniuse coa directora xeral no ano 2011 para denunciar a situación anómala que se estaba a dar nas Cámaras de Comercio de Galicia e de Pontevedra en concreto. Os empregados da Cámara de Comercio de Pontevedra denunciaron esta situación irregular, foron despedidos co beneplácito da Xunta de Galicia, que na súa coñecida hipocresía política e falta de ética anuncia en esta Cámara unha noita contra a corrupción e a favor da transparencia, pero desampara a quen denuncia a corrupción. O cal me leva a preguntarme si foi a propia Consellería de Industria quen deu o chivatazo á Cámara de cales eran os traballadores que denunciaron as irregularidades para que puderan ser despedidos e así calar a boca matando o mes, así hai un medio de solucionar a corrupción. O 19 de decembro de 2012, os empregados da Cámara de Pontevedra remiten unha escrita á Consellería de Industria denunciando ditas irregularidades e incidindo en que deben de tomarse por parte da Xunta as accións pertinentes para solucionar esta situación de otorga dinheiro de forma irregular a determinadas empresas e sobre a non actuación da Xunta ante os despedimentos destos traballadores. Ademais, a Xunta tamén está recoñecendo como interlocutores a empresarios que non forman parte da Cámara de Pontevedra, non sendo electores e, polo tanto, non podendo ser elexibles, xa que, dentro do ano 2011, cambiou a legislación e os membros da Cámara teñen que adscribirse individual e personalmente para ser membros da mesma. Ante a inacción da Consellería, os traballadores da Cámara de Comercio presentan o 28 de decembro de 2012 unha denuncia ante o xulgado de Garda de Pontevedra por un delito de fraude, tráfico de influencias, usurpación de funcións públicas, falsedade documental contra a secretaria da Cámara e 8 membros do Comité Executivo da mesma. O 2 de xaneiro de 2013, o Ministerio Fiscal decide abrir diligencias contra estas mismas persoas, a secretaria xeral da Cámara e os membros do Comité Executivo. O 30 de xaneiro, mediante escrito ao Conselleiro de Industria, o secretario xeral técnico, solicitan información da denuncia presentada ante este organismo por os traballadores o día 19 de decembro de 2012. O 12 de febreiro de 2013, a Fiscalía se dirixe á Cámara para que xustifique a reducción do cargo de persoal. O 19 de febreiro de 2013, un empregado da Cámara de Pontevedra diríxese ao Consello de Contas para informar de posibles irregularidades na conta 5.700.000. O 22 de febreiro de 2013, os traballadores volven a enviar escrito ao señor conselleiro aquí presente, ao secretario xeral técnico e a directora de Comercio, informando sobre o estado, para pedir información sobre o estado desa denuncia que presentaron o 19 de decembro de 2012. Os traballadores da Cámara denunciantes das irregularidades dirixíronse á Xunta de Galicia desde o 19 de decembro de 2012 ata o 26 de abril deste ano en 28 ocasión sin que de momento a Xunta lles teña respondido sobre os seus escritos. Con data 6 de marzo de 2013, o Consello de Contas remite un informe dirixido á Directora Xeral de Comercio e Interventora Xeral donde lles di que o informe da fiscalización da Cámara de Pontevedra relativo aos anos 2010-2011 está en fase de elaboración. A preservación dos intereses do erario público, según o Consello de Contas, aconsella trasladar escrito de denuncia e intervención xeral da Consellería de Facenda. Ante o posible perxuicio patrimonial para a Facenda Pública, resulta razoable, de o Consello de Contas, que pola Administración tutelar
delante, se adopten as medidas necesarias para dilucidar as responsabilidades. Por todos estes feitos, a Alternativa Galega de Esquerda presenta a seguinte interpelación á Xunta de Galicia e lle prego, señor conselleiro, que por favor non me fale do mi partido, ni de Andalucía, ni de Extremadura, que conteste os traballadores que están aquí, porque dentro da 9 de dezembro creo que se ahora de que les conteste as denuncias con malversación de fondos públicos que os levaron ao despedimento e a toda Xunta non actuou amparando así a corrupción que se dá nas cámaras. Pregunto, en que estado se atopa a denuncia presentada a 9 de dezembro de 2012 por os traballadores da Cámara de Comercio de Pontevedra ante esta Consellería de Economía e Industria? Cal foi a conclusión da investigación sobre a utilización dos fondos FEDER por a Cámara de Pontevedra? Investigou a Xunta os fondos destinados ás feiras? Que actuación se está a levar a Xunta en relación coa asistencia de salarios entre membros da Cámara de Pontevedra que superan os 140.000 euros? Por que a Consellería, se os membros das Cámaras non actualizaron os censos conforme os ise a reforma da lei, os siga aceptando como interlocutores legitimados, a pesar de que estes non cumpran coa súa obriga de actualizar anualmente os censos da Cámara e darse de alta? Por que a Consellería siga aceptando como interlocutores válidos a empresarios que non están dados de alta na Cámara e incluso algún que está imputado? Alguna destas persoas ven recibindo subvencións da Xunta? Alguna destas persoas mantén relacións políticas co Partido Popular? Investigou a Xunta de Galicia os feitos denunciados sobre malversación de fondos? Nese caso, cal foron as conclusións? Están sendo utilizados os fondos para internacionalización para fines máis lúdicos que empresariais, como así se denuncia tamén por parte dos traballadores, a través de facturas que así o refrendan e que están sendo investigadas tanto polos tribunais de justicias como polo Tribunal de Contas? Con data 19 de outubro de 2011, a Comisión Permanente Non Legislativa para Relación co Consello de Contas aprobou a recomendación número 6 dos seguintes termos. O Parlamento de Galicia insta ao Consello de Contas para que realice un informe de fiscalización específico sobre as cámaras de comercio galegas e a súa viabilidade logo da supresión da cota cameral obligatoria. Cales foron as conclusións de dito informe? Señor conselleiro, estamos falando de políticas anticorrupción. Estamos falando de transparencia na xestión pública. Eu lle prego que conteste os traballadores da Cámara de Comercio, os traballadores despedidos por denunciar a corrupción, tal como pide o fiscal anticorrupción que diría os traballadores que denuncien os casos de corrupción, que vai facer a Xunta con todos os traballadores de públicos ou privados que denuncien corrupción, se a resposta da Xunta vai a ser a mesma que lle deu os traballadores da Cámara de Comercio de Pontevedra, que se vaya ao paro para seguir amparando os corruptos, os que están utilizando dinheiro público en beneficio propio. Espero que, por favor, me conteste a estas preguntas e lle volvo a pregar, por favor, non me nombre Andalucía, non me nombre Extremadura, non me nombre mi partido. Me da igual donde empezou todo isto. A responsabilidade é súa de investigar e de dar unha solución e de devolver o posto de traballo a estes traballadores que foron injustamente despedidos por facer o que usted non fixo. Digo, o Consello de Contas non fixo. Moitas gracias.